O encontro de Galicia co Novo Mundo no século XVI é unha historia que se cadra ficou solapada por outros grandes relatos que moi pouca xente coñece, pero, sen embargo, unha historia fascinante que nos introduce nas mentalidades, na busca de oportunidades e na curiosidade dunhas xentes que no fin do mundo, no litoral da Ribeira, quixeron de repente abrirse cara a novas terras que estaban moito máis alá do coñecido. Durante moitísimo tempo Galicia considerouse pois un fin do mundo, así se consideran os romanos, un espacio periférico, un espacio que estaba como lonxe dos centros de decisión, dos puntos dos que sucedían as cousas, da información, pero ao mesmo tempo Galicia estaba na beira dun océano. Foi, digámoslo de alguna maneira, o mascarón de proa da Península Ibérica en canto a navegación e, por tanto, a posición estratégica de Galicia dentro da propia península xogou ao seu favor no tocante a esa creación de redes de intercambio comercial que se foi tecendo entre o norte de Europa e o sur peninsular. De feito, no século XIV, XV, aquí están instaladas delegacións comerciais de portugueses, normandos, ingleses, irlandeses. Un espazo que parece lonxe de todo, que parece situado na fin do mundo, sen embargo, convértese no lugar no que primeiro chegan as noticias dun novo mundo, dun espacio novo que se abre para a cultura e para a sociedade europea. A noticia do descubrimento parte supostamente dende Baiona, a xulgar polos escritos de cronistas da época, a través dun mensaxeiro que acude co recado de que arribara unha carabela das de Colón a Baiona. Pinzón e Colón xa na volta veñen moi enemistados. Pinzón quería asegurarse que polo menos o seu nome quedaría escrito nesta historia, asegurándose a que el é o primeiro en dar a nova, aínda que oficialmente a nova quen a ten que dar é, evidentemente, Cristóbal Colón. E desa maneira, Martín Alonso Pinzón arriba ao porto de Baiona primeiros de marzo de 1493 e Colón fai o propio chegando ao porto de Lisboa. Aí entramos nun dos grandes puntos de diálogo de por que chega a Baiona. Baiona é para min unha das vilas máis fascinantes da Baixa Idade Media en Galicia. No século XV, Baiona é un espazo cosmopolita, un porto de privilexiadas condicións naturais, pero que tamén conta cunha importante colonia de mercaderes estranxeiros de diferentes lugares. A razón de peso de que Pinzón chega a Baiona é porque chega a un porto real. El se asegura que a noticia da nova do descubrimento vai chegar directamente á Coroa, porque aquí non depende de ningún mosteiro, nin de ningún bispo. Por iso, non é casual que a Carabela Pinta chegase directamente a Baiona en marzo de 1493. Baiona reunía todas as características. O ser un porto real, era un porto coñecido non somente por el, senón tamén polo propio piloto da Pinta, o que se ten dito que tamén tería sido galego, Cristóbal García Sarmiento. Incluso existe a teoría de si sería da propia comarca do Miñor. Porque, de feito, el, cando chega aquí, atopa o seu fillo que viña do norte de Europa, da zona de Flandes. E atópase con seu pai que viña de facer algo que nadie cría que iba a ser capaz de facer ninguna das tres naves, que era cruzar o Atlántico e chegar a un novo territorio que para eles eran convencidísimos as Indias occidentais. Cando Pinzón arriba coa Carabela Pinta a Baiona, realmente, bueno, claro, chegan nunhas condicións, o barco desfeito, o pao de mesana partido, metendo auga por todas partes, había que calafatear, reparar,
o ser un porto de moito tráfico, contaba con moitos especialistas, carpinteiros de Ribeira, que podían solucionar os problemas que traían as carabelas despois dunha viaxe tan longa. Despois dos 11 días de reparo da pinta, do recargo de víveres necesario e demais, a carabela parte de Baiona e chegan o mesmo día a Niña e a carabela Pinta, que parte dende Baiona a Palos de la Frontera. Que pasa nesa chegada? Que aos 15 días Martín Alonso Pinzón morre e, por tanto, a versión do descubrimento de Martín Alonso Pinzón non se coñece, senón que a que se coñece é a oficial, que é a de Cristóbal Colón, ¿no? Estamos en la Casa Museo de Cristóbal Colón de Porto Santo, en Pollo, que esta casa es la casa natal del descubridor de las islas. Entre as nacións que de alguna maneira comezan a defender a orixe do Colón non italiano, non xenovés, estivo unha teoría que aporta un escribinte da provincia de Pontevedra, Celso García Larriega, que era a de que Colón era galego. Los pilares fundamentales de esa teoría se basan, el primer pilar es la documentación, lo que hablamos, la documentación en la que aparece el apellido Colón. Básase fundamentalmente en documentación local de Pontevedra, na Basílica de Santa María, onde hai unha capela que supostamente era do cerco de Colón. Tenemos en documentos pétreos, que es la cruz que está delante de esta casa museo, que tiene una inscripción descubierta por Prudencio Otero, en que aparece inscrito una D, un recuerdo, Juan Colón, 1490. E por outra parte, Celso García Larriega bota man da toponimia indiana que os descubridores primeiros van poñendo sobre o territorio, que ao seu parecer coinciden en boa parte dos casos con topónimos, talasónimos, nomes de pedras do mar. No hay un topónimo en italiano, ni en catalán, hay más de 200 topónimos correspondientes a las 3 rías gallegas. O problema da teoría de Celso García Larriega é que nunca foi nin aprobada nin refutada directamente pola Academia. E, por tanto, é unha teoría que está aí e como o propio Colón fixo da súa vida un pouco algo escura, pois desa maneira seguirá sendo un Colón que, a pesar de que aportou luz sobre as supostas Indias do Occidente, el mesmo sigue sendo un personaxe aínda demasiado escuro. Unha vez que se descubre nova terra ao outro lado do Atlántico, tanto Baiona como a Coruña chegan cunha situación xurídica moi boa por ser portos reais e por ter o privilexio de carga e descarga. En 1520 sucede un acontecemento moi importante para a historia do país. En Melide reúnese a nobreza galega para levar unha serie de peticións ao rei, a Carlos I de España. Esas peticións veñen dadas porque a nobreza galega se compromete a botarlle unha man frente ás revoltas que en ese momento asolan, digamos, unha parte significativa da coroa de Castela e que eles garantizan que no reino de Galicia non van a ocurrir. E en contrapartida, falle unha serie de peticións. Os nobres galegos, de alguma maneira, intentan recuperar o voto en Cortes de Galicia a base de dar o seu apoio ao rei e ao mesmo tempo piden que a Coruña, o porto da Coruña, se convirta en lugar de monopolio, de alguna maneira de control dese comercio co Novo Mundo. Pero dinlle que non están interesados en América. Eles van estar interesados no comercio de especias coas Illas Molucas, é dicir, estas illas situadas no Océano Pacífico. Por que escollen as Molucas? É moi interesante o que lle din ao rei. Dinlle ao rei que eles están acostumados a comerciar co norte de Europa. Por lo tanto, coñecen moi ben que a demanda que está nos portos do norte de Europa é de especias.
A creación, a partir de 1521, dunha casa de especería na Coruña, ia a xogar a favor de Galicia na navegación atlántica, en tanto que ia a permitir que a Casa das Especerías da Coruña servise como en outros momentos foi a Casa da Contratación en Sevilla e despois en Cádiz para controlar o paso a cara as illas das Molucas, non? O motivo de elección da Coruña en parte está motivado porque a Coruña en ese momento se está configurando un pouco como a capital do Reino de Galicia, o lugar no que residen os altos cargos designados polo rei para, digamos, para o control e a xestión do reino, tanto desde o punto de vista político ou militar como incluso desde o punto de vista judicial. De maneira que o rei outorgalle ao Porto da Coruña o privilexio de que boa parte das expedicións que saian dende o Vello Mundo cara ás Molucas saian dende Coruña. Saian e volvan pola Coruña. Unha delas é a de Esteban Gómez, en setembro de 1524, que tenta facer a ruta polo norte, non pola terra dos bacallaos, de alguma maneira, é que vai dar froito nun importante mapa, un mapa que Esteban Gómez vai de alguna forma editar ao cartógrafo portugués Diego Ribeiro, moi posiblemente na propia Coruña, é dicir, na Casa da Especiaría, e que vai a demarcar por primeira vez de maneira máis detallada a costa leste de Norteamérica. Da mesma maneira que tampouco chega ao fin soñado unha expedición curiosa que non parte dende a Coruña, senón que parte dende Fisterra en agosto de 1527. Esa expedición iba capitaneada por Diego García de Moguer, parte dende Fisterra e a pesar de que no momento en que chega a terra é capaz de ascender polo río da Prata, non? E descubrir ou de alguma maneira controlar boa parte daqueles territorios, nunca tampouco é quen de chegar ás prezadas illas das Molucas, que ao fin e ao cabo era o fin e o destino de todos eles. En xullo de 1525 se produciu a que se cadra foi a expedición máis ambiciosa enviada desde a Casa de Especería da Coruña. A expedición dirixida e comandada por García Jofre de Loaísa e que contou como piloto maior con o famoso Juan Sebastián Elcano. É unha expedición que xa dunha gran escala, son máis de 400 homes en 7 embarcacións e isto así por un motivo, está promovida directamente polo rei no contexto das disputas entre a Coroa de Castela e Portugal pola propiedade das Illas Molucas. Entón, digamos, Carlos I decide dar un paso forte e enviar a unha expedición de 7 barcos ata alí, non? Pero a expedición vai ser pois un auténtico desastre. É dicir, tanto García Jofre de Loaísa como Juan Sebastián Elcano morren no traxecto, finalmente consiguen chegar, parte da tripulación consigue chegar ata as Molucas, pero ali van a sobrevivir nunhas condicións moi precarias, en guerra contra os portugueses. En ese momento os portugueses están ali e van a ter numerosos enfrentamentos. Os portugueses van a estar continuamente detrás intentando meter baza para facerse eles un control. Un control que fan de alguma maneira definitivo a partir do ano 1529. A firma do Tratado de Zaragoza vai acabar por darlle o monopolio das Illas Molucas aos portugueses e de alguna maneira a Coruña perde a oportunidade gloriosa que a propia monarquía lle outorgou e que a propia monarquía lle acabou retirando. Por lo tanto, a Casa da Especería xa non tivo sentido, foi retirada, prácticamente todo o tráfico e as expedicións comerciais españolas quedaron centralizadas en Sevilla, non? Todo isto quedou truncado, é dicir, hai un momento no que a monarquía castelá pois decidiu que o antigo reino de Galicia non puidese participar nesta empresa de maneira directa, pero Galicia estivo presente de moitas maneiras na dilatada historia colonial de América, a través de moitos navegantes, pilotos e emprendedores que pasaron para América, que protagonizaron expedicións.
Galicia estivo moi presente na colonización de América a través de virreis e de figuras que pasaron para ali, pero ao mesmo tempo estivo presente simbólicamente a través de Santiago. Santiago, que era o patrón das Españas, convertiuse tamén no patrón das Américas. Vimos ali un renacer do propio culto a Santiago xa fusionado coas propias culturas indígenas. Todo eso tamén nos acabou chegando a nós hasta o punto de que o propio apóstolo Santiago está rodeado da prata da América. Se pensamos en Galicia e América, para min pensamos en dúas partes dun todo. Non podemos entender a Galicia actual sen América, pero é imposible que a América tampouco se poida entender sen a presenza de Galicia.